Somos Dani Cabo E Eros López. e isto é... Non vale furar. Moi boas, xente, que tal, como estades? Benvidos un día máis a Non Vale Furar. Que tal, Eros? Aquí estamos, a tope como sempre. Un día enorme, Un día moi grande. Traemos un invitado que te cagas. Tío que sabe comer e sabe xogar, Pero, exactamente. Eu creo que sin máis dilación é mellor presentar a Antón Iglesias, leyenda, Copa, máis coñecido como Copa. Que tal, Antón, como estás? Antón ou Copa? Copa. No mundo do fútbol, Copa. Na casa, Antón. Aquí estás como na casa, podemos te chamar Antón. Pois entón, Antón. Antón, Copa. Bueno, pois nada, moitas gracias pola invitación. E bueno, a ver se pasamos unhas boas risas, non? No, eso sí. Hai eso moito de que falar, e xa estivemos falando previamente que, joder, un montón de movidas, Sí. Ahora repetilas, pero bueno. Antón, Repítense, ben. Copa, por onde empezamos, Eros? Polo principio, Ahora digo eu. quizás por os teus inicios no mundo do fútbol, non sei se nos podes contar, sempre lle preguntamos aos invitados, como empezaron no fútbol, que tal? Bueno, pois eu empecé de pequeniño ali no Pobo, en Bayona, no Erizana, con 5 anos. Daquelas non había... Bueno, non había prebenxamíns ni benxamíns, entón xogaba cos alevíns. Pois podes imaginarte, pois a roupa de nenos de 11 anos ou 10, e eu con 5, pois quedaba a roupa grande e tal, e dai paso a Eureka, que é o actual Valmiñor. Eureka, Sí, con 7 anos, bueno, aí fago ben, con 10 chámame o Celta, Toni Otero, que era o meu entrenador, aí estiven hasta cadetes. Pois compartindo o vestuario con xogadores de primeira división, pois Rubén Blanco, David Costas. Destacaban eses dous míticos, daquelas, Sí, Iban pa cracks. Santi Mina. Bo chaval. Sí, Destacou. que máis? Bueno, logo xogadores de primeira ref, segunda e tal, Bruno Rivada, Samuel Araujo, Tomás Abelleira. Xogou nun gran equipo, Samu Araujo. No Atlético de Madrid. Sí, Sí. no Barça tamén. Sí, eu referíame ao Atlético. Non sei, a min é que non me gusta nin o Barça nin o Atlético, entonces, bueno. Estamos falando... Creo que se nota de que equipo es. Eres madridista, Copa. Sí, son moi madridista. Non se pode ser perfecto. Eso é así. Pero bueno, entón destacabas xa de pequeno, porque se chama o Celta, non sei... Sí, bueno. Destacabas, Copa. A ver, de feito non xogaba na posición na que xogo agora, xogaba na banda esquerda. Era pequeniño, así un pouco cebolo e tal. Calidoso. Sí, calidoso, moi calidoso. Pero era moi pequeniño, non peguei o estirón. Tamén estaba, como te digo, un pouco ceboliña. De feito, ali no Celta, un delegado que tiñamos chamábame cocido, cabrón. Copa, Sí. en vez de... Sí. De onde ven o de Copa? Bueno, Copa ven por meu tío, que xogou en primeira división no Celta, nos anos, bueno, non sabría decirte, 70, 80, non sei. Tamén xogou no Pontevedra, na primeira portuguesa tamén e tal. Bueno, parecíase xogando, logo cando veu de volta pa Bayona, parecíase xogando a Raimon Copa, que O mítico. sí, Mitiquísimo. Balón de Ouro francés, que xogou no Madrid e tal, e ali no Pobo, en Bayona, no Orizana. Copa. Pois a xente decía que xogaba moi parecido a él e tal, e empezaron a chamarlle Copa, Copa él, Copa meu pai, Copa A él. casa dos Copa ahora, Sí, Sí. a familia dos Copa, vamos, sí. De feito, ti en Bayona preguntas por Copa e xa falan de nós. Que o fútbol dese o nome a, bueno, a vosa familia, ao final. Sí. Que máis? Despois, pois, do Celta pasei de novo ao Valmiñor, en cadetes. Xa te digo, era moi pequeniño, moi tal, non tiña calidade así, pero bueno, non contaron tanto comigo e fun ao Valmiñor, logo pasei ao Porriño en División de Honra. Último ano. Sí, fixen unha boa temporada aí, feito marquei 9 ou 10 goles. Carallo, Sí, ben. Boa división de honra, aquela. Xogabas contra os teus ex compañeiros do Celta, Sí, non? xoguei contra... Bueno, eran os meus compañeiros, os vos, xa estaban no Celta B, Claro. incluso no primeiro equipo algún, pero sí que estaba Pape, estaba... Papi Cheik. Sí, Fedo Varela,
Brais Méndez. Buah, Fede Varela, Sí. Tiña calidad ese chaval. Moi bo. Foi para Portugal despois, que? Sí, Majadahonda estuvo por Sí, aí Rayo tamén, Majadahonda, xa. sí. Buah, Fede Varela, acabasme de desbloquear un futbolista. Sí, sí, Iván Villar estaba de porteiro, de feito marquei un gol en División de Honra, Iván, que sempre... É fácil marcarlle Iván Villar. Bueno, eu que sei. Ti sí. Eu metinlle tal. E logo, cando acabei a División de Honra, como acaba antes, pois volvín ao Valmiñor e ascendimos de Nacional a División de Honra tamén co Valmiñor. E esa foi a etapa de, bueno, hasta juvenil, logo pois a Erizana, Ourense, Pontellas, Satios, bueno, estuve en... Sí, ese estuve en todos camiño lados. que deches na, Sí. na preferente, un pouco como foi ata logo chegar a ese ascenso co Atios. A ver, sí que é certo que foi un cambio grande. O sea, eu viña de juvenís, de basicamente ser o rei do mambo, de xogar todo e tal, e ficho no Erizana, que é o equipo do povo, os colegas reventame a cabeza para que vaya para ali, tal e cual, e chego, e digo, malo será que non xogo e tal. Dime unha hostia, a ver, xoguei 1700, 1800 minutos, que non está mal tampouco, pero, sabes, viña de xogar todo. Aí aprendín o que era o fútbol de maiores. Pasa que a moitísima xente. Sí, sí, en plan, xogar os domingos contra a peña de 35 anos que te meten o codo na boca e tal, eu, claro, non metía o corpo, daba o pase, quedaba mirando, tal, agora cos anos vas collendo pois máis experiencia, e xa o fajo eu, iso. Vaya que sí, vaya que sí. E bueno, aí pois aprendín o que era o fútbol de maiores. E logo, pois iso, vou a Pontellas, estou con Curiel, que a verdad marcoume moito ese entrenador, e, bueno, xa daquelas eu estaba Pasado de peso. Sí, moi pasado. De feito... Quen o diría, como? Sí, sí, cheguei a pesar 97 kilos, de feito a historia Dios. é que chego a Pontellas despois de Ourense, en Ourense non renovo e vou a Pontellas, e o preparador físico, que era Quito, o segundo de Curiel, nos pesaba todos os viernes. Cambiouche a vida, Sí, sí, literal, o sea, sempre que yo miro, digo, menos mal que estabas ti, porque senón iba perdido eu. E aí, pois, foi cando, pois, a raíz de pesarnos os vernes, pois, empezou a picarme a curiosidade sobre a nutrición e todo isto. Empecé a baixar de kilos, tal e cual, empecé a encontrarme ben no campo, e a raíz diso, pois, empecé a estudiar. Non estudié, o sea, fiz en bachiller e tal, pero logo tuve aí uns anos un pouco máis parado. E a raíz diso, pois estou aquí agora, sabes? Que, bueno, conseguindo cousas, que se chego a estar en 97 kilos, xa te digo eu que... É que claro, é que nin siquiera mellor tiñas estudiado nutricionismo, non? O sea, Foi un cambio radical. Sí, cambioume a vida por completo. De feito, eu agora vivo do fútbol e vivo da nutrición gracias a esta persoa. Queres mandarlle unha mensaxe a Quito mirando a cámara? Sí. Quito, querémoste ou... Quito, bueno, eu a Quito chamolle criollo, porque temos unha broma tal, entón, bueno, criollo, moitas gracias por o que fixeche por min e por abrirme camiño no mundo da nutrición e no mundo do fútbol. Grande Quito. Pero él non era preparador físico, non? Sí, bueno, era o segundo de Curiel e facía as dúas funcións de preparación física e de segundo adestrador. Entón aí baixaches de peso, puxeteste como un toro, foches ao Atios e ali, pois, a destacar e ascenso nese ano un pouco atípico que a mellor non sei se tería desascendido ou non. Sí, cando marchei do Pontellas ao Atios é como marchar do Barça ao Madrid, sí, non? Tamén os meus compañeiros falarse un pouco e tal, pero bueno, ao final tes que tomar decisións na vida. E de feito, esa mesma temporada que eu marcho ao Atios, non ascendemos, ascende o Pontellas. Entón aí foi unha mofa absoluta. Nos quedamos cuartos e o Pontellas pois gana, que foi o ano ese histórico que logo fan Copa do Rei e tal. E aí hubo mofa. Marchache e tal, que paro. E o ano seguinte pois foi cando conseguimos nos o ascenso, que foi o ano do Covid. Claro, que se parou a liga e bates primeiros ou segundos? Íbamos segundos. Primeiro eu arriba Dumia, sí, que tiña tamén un bo equipo, Aitor Díaz, sí, tiña aquel policía extremo dereito, non me acordo o nome, que era bo tamén. Tiñan bo equipo. Pero bueno, que igual se nos complicaba un pouco o asunto, porque viña o Areas por detrás, de Llao,
que estaban naquela Areas Vitio, que está agora no Areas, dianteiro, Vítor, que está no Guardés agora tamén, Zamorano, Antón, meu amigo, bo equipo. Quedaba liga, ademais. Adri Padín. Sí, porque era marzo Tío, cando quedaban 14 ou 12 ou algo así. Cañoto estaba tamén, recordo, nada, tiñan un equipo bo. Estábamos aí, nos empezamos moi ben, pero logo... Tiñades equipazos tamén. Quen era o mellor dese equipo? Porque temos apuntado aquí un montón de peña, en plan... A ver, eu si teño Diego que... Pousa, o porteiro, que tal? Diego Pousa ben, pero é un pouco vinagres tamén. Personaje. Sí. Eu penso que... A ver, que eu teño devoción por un xogador do Atios que é Torsombri, que... Ao final é un histórico de aí, que leva toda a vida aí, pero que é un xogador que é diferente. Sombri. Sí que é certo que ao final leva aí toda a vida, non sei por si é por costume ou por tal, pero eu teño unha devoción por el que ten máis nivel, pero bueno, por X ou por Y, pois non... Decisión, supoño, non sei. Sí. Kiko Mintegui goleador, Sí, nesa época estaba Kiko Mintegui, estaba Manu Manu Milán, entre os dous fixeron goles, a verdad que nos deron moito, estaba tamén Toti, que estaba na Novedades, Johnny Chabanel, Estefan... Tiñamos o equipo, a verdad que é un equipo curioso. Despois aventura en terceira, xa vas pa terceira e quedas ali, Sí, bueno, pero sí. a experiencia en terceira ben, xogo tal, pero... Hai momentos, non? Hai momentos, entonces, bueno... A nivel colectivo sí que non estou tendo moita sorte, pero bueno, a ver se este ano cambiamos un pouco as tornas. Ten pinta. Ten pinta. Sí, eu penso que sí. Porque pasas polo perdón, primeiro. Atios, sí, ese ano, pois, así como subimos, baixamos. Sí, que pode certo. pasar. Empezamos moi ben, pero logo botan a José Tizón, que é o entrenador, ben Iago Yao. O sea, non estou dicindo que Iago Yao non fixera mal, o sea, ben, pero... Bueno, xa entrou nunha dinámica no que o equipo íbamos moi xustos e tal, e pois ao final entras no play-out este que había famoso de... Sí. Tal, e no. Eu lesioneime tamén, estuve jodido desde marzo, e non... Mal. Logo vou ao Choco, fa unha temporada no Choco. Bo equipo ese Choco tamén. Sí, Berto Suárez, Comis, Félix... sí. Bo equipo. Cortegoso, porteiro... Sí, Tomás Abelleira tamén estaba. Que tal Tomás Abelleira? A ver, eu sempre digo, agora pois está como está o cabrón, pero de pequeno foi o mellor xogador co que xoguei. É que aquí amamos a Tomás Abelleira. Eu de pequeno nin... O sea, os que dixen antes do Celta, ningún, el era o mellor de todos. Pero unha cousa... E falando de Tomás Abelleira, Copa, que antes non che preguntamos, o ascenso ese coatios, como o celebrastedes? Casi non o celebramos, porque foi o COVID, claro. E ao final... Celebración en pequeno. Sí, por videollamada ou... De copas por videochamada. Facíamos moito entrenamento así por videollamada e tal, pero non... Vos pensabades que podía volver a competición? Sabe, ao final era un momento de incertidumbre no que tampouco sabías o que iba a pasar. Pensábamos que íbamos a volver porque pensábamos que iba a ser algo curto, pero ao final, pois, non foi un ascenso que se puido celebrar. Sí, xa. Ao final o COVID é algo que non podes controlar nada. Bueno, disfrutamos o ano seguinte en terceira, se te digo, ao principio, pues, fomos o único equipo que lle ganamos ao Arenteiro, este famoso que ascendeu de Fran Justo, perdeu un partido, perdeu un Atios, que meteu, acórdome que meteu Carlos Cora un golazo. Sí, era un equipo. Pero non foron capaces de ganarnos, ali 0-0 e en casa ganamos 1-0. Equipo duro, Choco na casa, en Santa María. No, eso foi en Atios, Ah, en Atios. Eso foi en Atios, sí. Ostras. E co Choco logo foi, bueno, o primeiro ano ben e logo o segundo ano pois casi apenas un xogo por o traballo. Pregunta Rodrigo Fernández 190, que che pareceu o teu paso por Santa Mariña, ir por Redondela, que tal? Pois moi ben, moi cómodo, a xente un moi bo trato, persoas espléndidas, sempre están pendentes de ti, volvería. Pena ese segundo ano. Sí. Pero bueno. Non xoguei, eu apenas non xoguei, xa te digo, polo traballo, xoguei non sei se 10, 11 partidos. Tiña que estar co Celta e tal, e ao final pois non podía compaxinar e unha mágoa nese aspecto. E logo xa o ano pasado estiveches no Bouzas, que quedaste, bueno, ao final acabaste desbaixando e polos arrastres, non sei como vivistedes vos. A ver, sí que é certo que tiñamos un equipazo. Era equipo, buscaba desascenso. Tiñamos un equipazo, uns xogadores que dices ti, cuidado, inverten moita pasta tamén.
Pero bueno, torceuse todo de cara en 2024, botan a Rafa Sáez, o equipo tamén desestruturas un pouco, marcha Ale Rei, marcha Josef, Gastón lesionase, eu lesionome tamén coa selección, estou 2 meses sin xogar e tal, entras en dinámica de non quero, e pois iso, viu o Arzúa con 10 puntos e ganounos, viu o Paio Saco, ganounos, o Viveiro ganounos. Foi cousa deso, de 2 puntos, porque a mellor tiñas 2 puntos máis. Sí, un punto. Un punto, sí. Un punto que ao final escapase en partidos na Estrada íbamos 0-0 e no 97 marca Juanín eu recordo ese momento que estaba sudando un montón e de repente mete o gol e colleumo frío, unhas ganas de vomitar. Pero bueno, vomitas na Estrada? Sí, sentíme mal porque como que cando entrou a pelota a xente gritando e tal e isto, hostia, descendemos. O sudor todo colleumo frío e... É que, mira, tío, ahora o rápido, non sei, que liada. A ver, non se fixeron moi ben as cousas, penso. Non vou a falar de persoas ni moito menos porque tampouco quero ter enemigos ningún lado, pero fixeronse malas cousas. De feito, este ano fan un equipo para ascender, teñen uns xogadores de preferente de terceira moi bo e de repente, antes de empezar a temporada, Caense todos, o entrenador vaise tamén. Cousa rara, moi raro. O ano pasado pintadas ali no campo. Cando o ambiente non acompaña como ahora o Valladolid en primeira, ese estilo que... Os vestuarios sin limpiar, mal. Ao principio moi ben, tiñamos de todo, e logo marchan certas persoas que eran as que poñan tamén un parte de capital, e a partir de aí, pois, todo foi a deriva, basicamente. Imos falar de cousas positivas. Home, da máis positiva, eu creo, de toda a comunidade autónoma. Campeón de Europa, con Galicia. Como foi... todo o proceso, os días en Sanxenxo, como os viviches? Liada borda, A ver, eu que entrei na convocatoria desde o minuto 1, entonces pois vivín todo o proceso, tanto a fase previa como a fase final, e incluso este ano o Campeonato de España. A verdad que Iván pois confiou en min e tal, xogando minutos, que ao final xogaba titular e tal. E o vivín pois unha experiencia, eu creo que é a maior experiencia que tive no mundo do fútbol. Unha experiencia como, xa te digo, estive metido no Celta e algo moi parecido. Estás 12 días aí concentrado, con xogadores que nos domingos das hostias con eles son amigos. Por exemplo, Ale Rei é un dos meus mellores amigos. Eu antes de ir á selección eu odiaba Ale Rei, en plan, non podía ver, en plan, flipado, que como eu, así un pouco, sabes, somos moi parecidos, entón, moi bo futbolista, chocábamos. Ale Rei é tremendo, moi bo. Sí, moi bo. Entonces, bueno, ao final, pois, moi contento, a experiencia inolvidable que a levarei sempre no meu recordo. Con quen compartías a habitación, Copa? Pois compartín con moitos, na fase previa compartín con Félix, porque eu estaba no Choco. De feito, eu pensei que non iba a ir convocado, porque como non xoguei ese ano no Choco, dixen, non creo que me leve. Pero bueno, Iván confiou en mí. Confiaba Iván, Sí, é titular, que digo, hostia, xoguei 11 partidos e, joder, hubo xente, por exemplo, a miña competencia era Brais Vidal, que xogou ese ano no Arosa todos os minutos, e Iván confiou en min, sabes? E iso, ao final, pois tamén di moito do míster, de que teña, pois... Eu penso que teña certo cariño comigo, sabes? Compartín con Félix, compartín con V, compartín con Alex V, con Alex Rei, con Dani Carnota, con Alex Lorenzo tamén, Melide. Un fenómeno, tamén, sí, un personaje. Melide calidad. A ver, parece que fala pouco, pero sí que fala. Conta algo de que... De feito, agora na fase final no Campeonato de España, nas Rozas, xogamos o viernes e o domingo. Claro, eu xoguei 120 minutos e o domingo estaba escarallado. Me acordo que o sábado quería dormir. Tal, afeiteime, tal e cual. E o tipo non paraba de falar. E non sabías como cortar. E eu dicía... la boca, rapaz. Además, quero dormir, teño que xogar. Que lle sacas casi 10 anos, porque... Sí, pero un chaval espléndido. Aprendí moi... Ahora está lesionado, pobre. Está recuperando, moi bo xogador, ademais, sí, diferente. Moito traballo, e máis con pelota moito criterio. E xa vías de pequeno, Ti recordas velo algunha vez ali polos campos de Melide? Unha vez.
Sí, eu tamén, un par de veces. Pero decías, joder, pouco despois foi po Dépor, tipo, xa de pequeno era unha cousa así, pero ese toque xa de futbolista. Un gazapiño que a movía, non? Sí, xa moi inteligente, sabes, diferente. Cando fomos a Asturias a xogar os cuartos de final contra a selección de Asturias, xogamos el máis eu no medio campo, sí. Moi ben. Boa combinación, Ti como te defines como futbolista? Eres así un tipo forte no medio, box to box, tamén podes xogar central, como te ves? Bo desplazamento. Mira, fai tempo un tipo en Twitter púxome un tweet que me decía non é nin central nin medio centro, pero acaba todos os domingos no palco de Balaídos. Entonces, bueno, aí a raíz diso, pois analizei un pouco e dixe, bueno, pois non sei, sí que é certo que sempre desde que estou en terceira xogo, porque xogo contento, pero bueno, analízome como un xogador pois igual que abarca campo, forte, tal, logo cos pés medianamente aseado, tampouco son ningún tronquiño. E logo creo que teño algo que pois iso, que non paro no campo de falar, intento ordenar o equipo e iso ao final tamén te dá pois personalidade. Sí, teño unha personalidade forte. Forte. Sí, forte de que ou me odias ou me amas. Bueno, depende. Para min, xogadores como a ti de ir fuerte e tal, sempre mi equipo. A miña rapaza dime, hostia, es que estou na grada tal e non calas. Claro, non podo calar, porque ao final teño que estar... Ao final estou central ou pivote, estou mirando todo, teño que estar dando información aos compañeiros. Logo enfádame moito. É algo que Gonza, por exemplo... Bo entrenador. Moi bo entrenador. Eu polo de pronto este ano moi ben con el, os entrenamentos moi contento, pero algo que sí que teño que correxir, non? En plan, transmitir mellor o mensaxe, ser menos... Mais positivo. Sí, menos vinagre, sabes? Claro. Cabronazo no campo, Copa, podese decir. Sí, un pouco. Tampouco tanto. O sea, con Ribais un pouco con Ribais un pouco carocete. Podemos coñecer algunha anécdota con algún futbolista en específico que, bueno, que te leves ben ou mal, pero... A ver, con Alex Rey tuve movidas, pois... algún insulto concreto, algo divertido? Na selección galega, pois, cando metín o penalti, pois, señaleille e tal, ao final, pois, faz así, tal, ou de decirlle algún... teñote no bolsillo, tal, sal de aquí, tal, sabes? Sal de aquí, que levo todo o partido contigo aquí no bolsillo, sabes? Son cosas que sí que fago, pero, bueno, intento controlar, porque, bueno... Pois, sí, métolle bastante. Non falta o respeto coa familia, ni moito menos, pero sí de... A de Materazzi con Zidane. Sí, é de decir... Cala, que cobras 100 euros. Cosas así, Canto cobras ti, por falando de... Non se pode. Pero... sempre no meu equipo. Non digo máis. Hai algún futbolista... É un pouco mal educado, sabes? Un xogador así, ten lo que ten. Hai máis futbolistas que falan trastorque en terceira. Alex Rey, por exemplo. Alex Rey bastante cabrón. Todo rato. Alex ahora está en segunda red, pero todo rato, sin parar. Que máis? Así, algún que digas, este tocou uns huevos que flipas, que fose peor que a ti, rival. No, así tan cabroncete hai poucos. Alex Rey sí que ten soltado a ano pasado, por exemplo, cando aos laterales ou así tal, está calado que te estou por a pingar, sabes? Ou de decirlle de lanzar un balón á espalda e decirlle está o cofre coas monedas aí, tal, sabes? Cosas así, sabes? Non estaba ano pasado Alex Rey por facer coñas, Hostia, papel e boli, Pero bueno, ao final fichou en segunda red. Sí, porque evidentemente é un moi bo xogador, sí. Eu foi dos futbolistas de verdad que máis me impresionaron de ver un partido de terceira e dicir, este tío en Vilalba, co Rápido de Bouzas no ano da promoción, non sei se te das conta. Sí, cando Santomé parou todo. Sí, ese partido de Alex Rey eu decía, este tipo que carallo foi aquí, en plan, era e con selección foi o diferencial, foi o que fixo os goles. Sí. E dábanos moito ao balón parado, ten un bo golpeo, e logo un tipo forte, está armado, un tipo... Chocas con ele, cuidado. É como Diego Piña, o meu equipo capitán. Chocas con ele, faste daño. Parede de cemento armado. Claro, ele o sea, está na armada, e, bueno, está... É militar. De feito, ahora marchou a Dana, estuvo ali 2 semanas e tal.
Alucinas, joder. Chocas con ele e arma un bon Cristo. Sí, ten músculos que eu non coñezo. Como Aidú, que falábamos antes. Sí. Falaremos ahora de Aidú, pero Vale. que che decía, entón, da túa carreira, quen dirías que, porque falando de Rei, o mellor xogador co que compartiches vestuario? Así de primeiras que digas, este máquina. Tomás Abelleira? Sí. E fora do terreno do xogo tamén un fenómeno, non? En plan... Sí, bueno, molalle... eu ao final teño moi bo trato con el, pero bueno, tampouco vou a falar de cousas de fora do fútbol. Pero moito do que se fala é verdade. Sí, bueno... Auténtico crack, non? Ten anécdotas. O panadeiro de moda. Que podes ir tomar unhas cañas con el de puta madre. Sí, eu recordo cando estábamos no Celta que traían os bolos, traían os... Como que? Bolos, empanadillas e tal. Hostia, que genio, tío. Sí. No Choco traíame un pan de pasas, riquísimos. Toma, para que lle levas a tus pais, tal. El dormiu moitas veces. E Tomás Abelleira o xogador que necesitas sempre no teu equipo pós-viaxes? Sí, para todo, seguro. Eso te digo, no que é as categorías inferiores, o que máis me chamou a atención foi el. E o xogador máis pasado de peso, falando de pesos, en plan, de nutrición e tal... Pode ser el tamén. Sí. A él dalle igual, pode pesar 100 kilos. Eu tamén estuve pasado nunha época da miña vida, pero el tamén está... A ver, tampouco vou a falar de peña que está gorda en terceira, hai algún que está pasado e tal, pero tampouco quero ter enemigos. Eso é que son cracks. E senón que me contraten e fora. Claro. Efectivamente. Porque tes a moitos futbolistas que levando moitos futbolistas, non? De terceira podes saber así algún que, bueno, curiosidade. Pois de terceira leo, mira, a Borja Rei, o porteiro do Boiro, a Jou... Está fino, Sí. A Jou tamén, o porteiro do Viveiro, Mario Prol tamén. Tú pensando, se rinden ben gracias á Copa, se rinden mal tamén. Sí. Carlos tamén, do Polvorín, Brais Blanco, do Gran Peña, igual algún máis, pero igual se me escapa, non me esquezo agora. E máis arriba, Copa? Sí, tamén levei Antón Escobar, Antón de Vicente, José Fontán... Os Antón se entender. Sergio Barcia... Agora? Está ali por Polonia, non? Sí, este ano xa non o levo, levei yo ano pasado Miki Villar, Ángel Rodado, que teño aquí un documento. Son moitos, sí, pero xogadores, bueno, ahora estou levando a Adrián Pica, que está no Alavés. Ah, sí? Hostia. Sí, Alberto Trapero. Como chegou Pica a Copa? Pois porque xogou con Trapero no Guijuelo, e bueno, ao final pois Trapero falolle un pouquiño de min, tal e cual. Mira ti. Tamén Willy o do Coruxo. Sí. Tamén xogou con Trapero, tamén está comigo. Bueno, tamén isto ese é un animal, ese está ben alimentado, Sí, está armado, está. Sí. Bueno, pasamos a rápidamente hoy a Londres actual desta tempada. Porque ides aí zona media alta. Este ano non hai descenso. Non hai descenso. Espero que non, joder. Son 2 de 3. Non teño que ir unha bruxa. 2 de 3. Todo parece que non. 2 de 2 seguidos. Porque o do Choco que non xoguei, ao final estaba ali, e o Bouza seguido. 3 de 4. Sí. Copa, non me jodes. Sí, pero a nivel colectivo ando jodido. A nivel individual, pois, bueno. Se va seguindo aí é por algo. Sendo da selección, que foi moi boa a nivel colectivo, pero a nivel individual eu penso que ben, sabes? Porque, bueno, sí que é certo que sempre xogo e tal, pero a nivel colectivo teño que ir unha bruxa. Pero a nivel colectivo este ano, playoff. É que non quero escupir porque igual cae, porque o ano pasado en Bouzas a estas alturas íbamos cuartos e tal, e logo vírase todo. Pero sí que é certo que o equipo pinta ben. Tens que mollarte. Ti dixeches que viñes aquí dar cero. Tens que meterlle... Eu penso que vamos entrar en playoff, veña. Sí, señor. Perfecto. Eu penso que sí. Tampouco quero tal, porque logo o míster vai me botar bronca, o Piraña e tal, o segundo. Piraña, chamas? Óscar, bueno. Óscar Piraña? Sí, bueno, Piraña é o apodo que ten e tal. Molaría que se apelidase Piraña. De feito, xoguei contra él cando él estaba no Valladares e tal. Ese dame cera. Ese me di, sempre me está de broma. Veña que este ano non, tal. E eu vai tomar polo cubo. Eu tamén, a ver, eu entendo ese vacil, que... Sí, claro, a ver, é fácil. É recurrente. Pero a min esas cosas fame fortes, sabes? Como a Cristiano cando lle insultan. Sí. Insultante moito dentro da grada, porque eres un tipo así... Sí, nos campos no que hai, por exemplo, no Couto, así, ou en Oira, que é Ourense tal... Sí, ou unha Arosa, así que... Xente guerrilleira por ali. Sí, te conocen, e como dou cera, pois... Ten cuidado. E como de forma visual tamén transmito moito,
E sempre estou a xente mira, payaso, tal. Nutricionista. Sí, a de nutricionista tiramos moito, sí, ese é o nutricionista, tal. Pero en plan despectivo, en plan nutricionista. Sí. Comedella tibia. Sí, son eu, sí. Este ano en Alondras que tal? Porque hai moito talento novo, chegaches ti a un equipo casi novo, o sea... Sí. Quen foi o que máis te sorprendeu? Falábamos antes dun futbolista en concreto, pero... Sí, Pablo Goitia, Marcelino, chamo eu. Hai que falar de Pablo Goitia. Sí, eu creo que está sendo o máis diferente. Tampouco quero falar moito porque cada vez que falamos del, pois... Pode gafar, non? Sí, sempre estamos ca mesma broma con Gonza e tal, que o lago debilita. Entonces, como é un rapaz, pois é mellor estar calado, pero sí que está sendo diferente. Sí. Ti recoméndanos que sigamos a Pablo Goitia. Sí, temos un par de xogadores no equipo así xovenciños, Lucas Camba, Fran López, Roy Tato. Que Fran López, ese foi co primeiro equipo do Celta, non? Non chegou a debutar, non? Pero... Sí, de feito, eu facía os batidos. Sigues os facendo, non? No, ahora non. Ahora que os faga na casa. Ahora, por eso está no Londres, pode ser... Bueno, cada un ten o seu destino, pero... Cal crees que é o destino de Fran López? Bueno, que é un rapaz que ten unha progresión moi boa. Sí que é certo que ao final pois, saliu do Celta e acabou aí, pero danos moito. Tanto el como a Manufre. Manufre tamén sorprendeume bastante, porque... O ano pasado non marcou un gol, este ano xa é de lloves parece aí un tieso e tal, o lanzas a bola, queda ya... Como lle chamarías? Que antes falábamos de eso. Chamarías igual que, eu que sei, un Iker Hurtado, algo así, como é que... Un carterista? No, a Manufre non. No. Mais Lucas Camba, así pequeniño tal, que cando te das conta, pois xa te robou a pelota. Manufre máis... como diría eu, como un Gastón Celerino, sí, pero en xoven. Pero bueno, obviamente... Moito decir, Celerino é institución. Pondo unha similitude, porque tamén é un rapaz que se queda as pelotas como el, que lle ven, a descarga ben, e logo a nivel de ritmo pois son os dous así grandes, trotóns e tal. Por non decir a mellor... Obviamente pois Gastón xa ten unha idade pois igual Manufre cando teña a idade del pois pode tal, pero Gastón lánzase así unha lavadora e pa. É o que sempre decimos a das lavadoras, que lánzase unha lavadora que remata. Sí, é unha cousa. El remata calquer cousa. Curra de tempo. Pianos. Móllate un pouco máis, Copa. Quen vai ascender directo? Que falabas tamén, tenlo claro. Arosa. Eu penso que Arosa. O de Ourense, non? Non. Bueno, non xoguei, xogamos este fin de contra eles. E desgañar, decías, non? Eu penso que sí. Pensas que sí ou rotundamente gañar? Sí. En Cangas ganamos. Sí. É que Cangas... Sí, eu penso que sí. A verdad que... Campo feo, pero difícil. A moita xente lle gustaría esa victoria. Arosa, por exemplo, non xoguei este ano, tampouco. Xogamos despois de Reis, pero teño non me... Empezaron un pouco mal, pero... Sí, pero ahora van como... Sí. Como un cohete. Sí, van como un foguete. Para xa acabarse de mollar coa terceira, que 3 futbolistas ficharías? E non vale que xogases con eles. Moi importante. Fácil. De segunda ref non valen, só de terceira, non? Terceira. Vale, a ver, pois que hai moitos vos. Sí, 3. Vou decir por líneas, vale? Guai. Caraván. E o porteiro que? Bueno, vale, pero como son 3, pois iba a decir medios, defensas e dianteiros. Vale, porteiro Borja Rey, porque non xoguei con el, porque, bueno, ademais de que o levo, pois me parece un moi bo porteiro. Defensa vou a decir a Caraván, xoguei con el na selección, pero bueno, nunca xoguei... Bueno, sí que xoguei... Que dá a cera. Sí que xoguei con el no estudiantil, é verdad, xoguei un mes aí con el, pero bueno... Foron 4 partidos para cobrar unha pasta. Sí, bueno, fon aí co pasamontañas e fora. Auténtico ladrón. Como debe ser. Ben feito que marcaches 4 goles. No, metín máis, 6 goles metín, sí. Cuidado. Sí. Pouca porque tiñamos unha xogada... Saliu rentable, chaval. Tiñamos unha xogada de estrategia, bueno, o entrenador era Gelucho, o que puña as faltas e os corners era Brais Calvo. Non ten mal pé. E me decía, ti ponte ali.
Eu chegaba por ali, pum, claro, un 85 e tal. Sorprendía che Brais Calvo, ese tamén. Moi bo. Ese estudiantil era o estradense, basicamente. Brais Vidal, Brais Calvo, Juanín, Iker Hurtado, bueno, todos, Escarabán, un equipazo, a verdad que un equipazo. Perdemos na fase de ascenso contra o Arenteiro, de feito fallo eu penalti. Pero bueno, que non pasa nada, chorei e fora. Ui, Copa. Non pasa nada. Pecheando, Copa. Sí, bueno, no, pero esas cousas, o que te dixen antes, fante máis fortes, sabes? Entón, bueno, ou o deixas ou o sigues. Eu, pois, decidín seguir e non vai mal, a verdad. Por onde estábamos? Un medio un dianteiro. A ver, medios... É que hai moitos, tío, pero gustoume este Azael do Sarriana, gustoume... Xoga moitísimo. Ademais tamén é ratonero, ten pinta. Gustoume moito, diferente. E dianteiros, bueno, extremos tamén valen, non? Sí. Martín Diz do Arosa, gustame moito. Moi ben. Iñaki tamén me gusta, pero bueno, Iñaki... Xa xogaches, non vai? Sí. Bueno, Martín tamén xoguei con el na selección. Claro. Pero, bueno, Cañi tamén gustame moito. Anda fino, Cañi. Sí. Cañi anda... De feito pelei outro día con el un pouco. Tiño unha hostia e tal, e... E logo doi unha hostia a Abel. Tuvimos un jaleo aí, pero bueno, logo queda no campo, sabes? Al final, na selección, moi amigos e... Sí, señor. Bueno, pasamos a un apartado moi interesante, Copa, que eres dietista. Nutricionista. Perdón. Pero... Bueno, son as dúas, porque teño o ciclo e a carreira das dúas, sí. Explica eso, como foi? Entón, ti chegas a Pontellas e dices, buah, como me mola isto da nutrición, vou me poñer a estudiar. E fas un online todo, ou como? Sí, fixen tanto o ciclo como a carreira, e, pois iso, metime aí nun bucle moi positivo, e obsesioneime un pouco e tal. Puxete fino, vieste no espelho e dicías, dias. Sí, físicamente encontreime ben, empecé tamén a cambiar un pouco os hábitos. E vas ao gimnasio tamén? Sí, e sigo indo. Ahora un pouco menos e tal. Notase. Pero sí que me mola. É un hobby que me mola bastante. E máis para o fútbol tamén me ven ben. E a raíz diso, pois, empecé a estudiar todo tal. Fixe tamén un máster de nutrición para futbolistas. E agora, pois, dedícome... Bueno, entrei no Celta, estuve aí un par de temporadas. E agora, pois, dedícome a asesorar futbolistas de forma privada, online, casi todos, sí. A parte do Celta interesante. É que, sí, como foi? 2 anos estiveches no primeiro equipo, no B. Como foron esas tempadas? Supoño que moito que contar. Chegas sendo un chavalín, ou non? 25 anos, sí, 24. Moi reconfortante, a verdad, que é unha experiencia inesquecible, porque ao final meteste aí en primeira división, viaxas con eles tanto en avión, en autobús, vas para todos lados. Xa te dixen antes que estuve en San Francisco, estuve en Ciudad de México. Bueno, experiencias tal, moito traballo tamén, porque ao final requere moitas horas e, pois, bueno, outras cousas non lle das tanta importancia, traballas máis que tal, pero bueno, é unha experiencia que non vou olvidar nunca. Ahora mismo non teño moitas ganas tampouco de meterme de volta, porque a mellor outro equipo, por exemplo, Betis non teño ganas. Non, estou ben na casa, como traballo todo de forma online, vai ben o negocio, pois estou cómodo, sabes? Nutricopa. Fai un pouco de promo tamén, joder. Nutricopa, alimenta tu juego, teño 2 perfiles, un para pérdida de grasa e outro para rendemento. Un para futbolistas e outro para peña normal. Sí, da calle. Da clase media. Sí, bueno, hombre, non tampouco. Se queres podemos falar, ¿no? Bueno, eso miramos. Se tes cartos, sobre, senón. Esa parte. Está jodido. Pero iso co podcast, joder, que ahora xa va desamonetizar e todo, e a tope. Moito diñeiro. Bueno, pero ti falo, tens que facelo ben no Celta, porque chegas de prácticas, empezas no segundo equipo. Sí, empezo no B, o que está no primeiro equipo era un rapaz de Valencia, justamente ese ano pois a él salle o Valencia Basket para firmar ali, marcha do Celta, quedei eu. Como un bru, o tipo marchou. Sí, estaba, de feito, el viaxa por Europa e tal. Sí, señor. Entón quedas... E teño certo agradecemento a ese rapaz, porque ao final tamén foi o que me formou un pouco nese ámbito. E ademais pirou e dixo, pa ti Copa. Sí, aí pois quedo eu, estou pois co Chacho Goudet, e logo na época de Carballal tamén. Carballal ou Chacho Goudet?
Joder, como te molan estas movidas, tío. É que ti Carballal. El comandante, siempre. Eu son unha viuda de Carballal que flipas. Si teño que decir un, digo Carballal. Vale, é como, entón, non sei, ao principio non é en plan... Joder, vou estar de nutricionista do primeiro equipo, o sea, dun primeira división, do Celta. Vou estar aí cos chavales. Non estabas algo nervioso? Ti és un tipo extrovertido. Sí, eu teño moito don de xente. Al final, iso tamén me perxudica un pouco en certos puntos, porque ao final a veces hai que estar máis calado. Pero ao principio sí que me custou un pouco adaptarme, tal, al final ves a Iago Aspas, tal. Hostia. Claro. Entón, dices, hostia, bueno, por exemplo, Santimina, Rubén, tal, xa os conocía. De feito, cando chego e me miran, hostia, que fas aquí, tal? E eu, veña, o báscula. Claro. Todo batidito. O sea, ti Ven pa aquí que te vou a pillar pliegues. E a Iago Aspas pillabas moito pliegue? Sí, unha vez ao mes a cada xogador, con cada xogador 20 minutiños ou así, pasaba. Iba por un grupo que tiñamos de WhatsApp, iba, pois, poñía as horas, e iban chegando eles. E logo, pois, tema de desayuno, tema de entrenamentos, iba con neveriña, tal, logo, despois do entrenamento, a comida, estaba con eles, tal, montaba yo o plato, come isto, come outro, tal, intenta comer menos disto, come máis do outro. É que aquí podes sacar chicha, sí. En plan... Sí, literalmente. Sí, non foi aposta, pero entón que falábamos antes, por exemplo, quen é o que mellor come, quen é os que mellor comían, os que peor comían, dicías que Aspas tiña unha dieta curiosa, Bueno, Brais curiosa... Méndez. Curiosa en sí non, sino que certos grupos de alimentos pois non os introducían. Mira que como que correcto, Sí, a ver, obviamente pois hai alimentos que te gustan máis, alimentos que te gustan menos. Sí que é certo que cando eres futbolista de primeira división, pois tens que intentar comer de todo. Pero bueno, a ver como eu obligo eu a esa xente tal. Eu podo aconsellar e decir, hoxe hai que comelo así, e mañán hai que comer de outra forma. Moitos fan caso e outros non. Quen facía máis caso? Bueno, sí que teño certo recordo de que xogadores como Kevin, Iván Villar, Gabri Veiga un pesado. Comía ben? Moi ben. De feito, falábame pola noite, que é ceno? Claro. Sí, moi profesional, tamén, por él, porque ao final tamén... Está cuadrado, Sí, moi cuadrado. Ten uns cuádriceps como a miña cabeza. É un rapaz que para sair desde abaixo é super autodidacta, non? Que lle gusta aprender de todo o que fai, xa non só comigo, sino co preparador físico tamén. Pesado. Estará comendo ben en Arabia? Non sei, fai tempo que non falo con el, non sei como é a súa dieta ali, xa podía contratarme, os cartos que ten. Por algo está ali, non? Digamos, pero bueno. Nada, que va, é broma. Seguro que lle chega este clip, Seguro. Veña, vamos. Vou non etiquetar, que veña. No, que veña. No, pero sí que é un chaval super autodidacta e que lle gustaba facer as cousas ben, e logo que é un fora de serie, un rapaz que salvo o Celta, basicamente. Teño un recordo con él no Benito Villamarín. Buah, ese partido. Pero ese partido vomitou menos pes. Flipas. A ver, como é ese partido estábamos... Que lle diches de comer? No, subiu yo ácido lático e fixo moito sprint ese partido. Non sei se acordades que no minuto 60 pediu o cambio. Sí. Mareouse tal e cual, estaba moi fatigado. Tranquilo, Gabri. Sí, e fun con el polo túnel Plas. E logo pasou Joaquín e fixo un chiste. No, vomitou menos pés e díxenlle, hostia, os putos arándanos, me decía, mira, e eu con arándanos e ti mantiveches No, logo tumbello na camilla, tal e cual, chamei o doutor, xa lle meteu suero e tal, pues estaba mareado. Pero ese partido foi unha cousa... 3-4 que foi. Larsen, Gabri... Gabri top. Con Larsen tamén teño moi bo trato. É que Larsen ten pinta de... Xurxo. Xurxo ten pinta de cuidar moito... Sí, é máis que aprendeu o idioma super rápido, introduciuse super rápido na cidade, no equipo. William tamén. Chavales moi top. Moi top. Xa podía ver algún, no? @Real Club Celta. Eu, se queres, falo con non pides imposible. Hai cousas que na vida... Nunca digas nunca. Hai que... Eu estou contento tendo aquí a copa, Home, naturalmente. Hai que optar por... Oye, nunca se sabe, hai que tocar por... Hai que mirar para arriba, tío. Sí. 2025 hai que mirar ambición, para arriba. ambición. Literal. E ademais desa vomitona de Gabri, tes algunha anécdota con algún xogadores ou...
a ver, non vou a estar no día a día. Non vou a decir nomes, pero sí que o partido contra o Cádiz, por exemplo, cando perdemos ali antes da última xornada, ese día pasei houve xogadores que camilla do fixo polo aire, quentáronse, neveras polo aire, cuidado. Eu estaba ali, claro, eu cando chegaba ao descanso pois repartía os Powerades, os gominolas, geles e tal, hai que ter cuidado porque claro, como os xogadores estén enfadados, carallo. eu tamén o pasei mal. En terceira non pasei esas cousas tampouco. Bueno, non tan heavy. Bueno, xa mirei a Ronald unha vez ali en Redondela tirar unha caixa de mazás polo aire. A Ronald daslle ti de comer, porque ese tipo no, tamén... ese como anda na meixa, pois está sido forte. Que animal, Sí. Ronald, cuidado. Ronald Lezcano. Ronald ou Eidú? Quen está máis fuerte? Aidú. É máis seco tamén. E que Aidú decías que lle vías músculos que non lle vires a ninguén, ou como era o tema? Sí, Aidú está moi forte. Majo, moi forte. Moi majo. A min chamame Copa Mundial. Copa Mundial. Ti comunicabaste con él en inglés? Ou... No, él fala español, pero fala español indio. Sí, yo ser Aidú. Sí, claro. Tú Copa Mundial. Ten que aprender, sabes? Pero bueno, sí que... un tipo espléndido tamén. A mítica de vamos canoa, 3.A. Sí, así de ese estilo. Joder. Tú peligroso, me decía. Yo buena persona. Sí, buena persona. Tal, joder. ¿Qué porcentaje de grasa corporal tiene ahí? Aidú, sí, era o que menos tiña, sí. Poca grasa 8 con algo que... Daballe sacado pliegues. No. Sí, sacaba os pliegues, pero collían... O tema de sacar pliegues... Porque ao final ti cando colles o pliegue, colles o tejido adiposo, que é a grasa. Sí. Pero hai xogadores que non teñen casi grasa, entón colles piel. Entonces aí pois se nota cando un xogador non ten un porcentaxe alto e cando outro sí, sabes? Cando ten o tejido máis duro e que hai grasa. Podemos saber quen é o futbolista que tiña máis grasa no Celta? A mellor A ver, non se pode falar de eu pensei que Nutricopa viña aquí dar brasa. No, esos datos non. Bueno, é verdade, son moi persoas. Pero bueno, eso xa se mira no campo tamén. Sí. Se analizas moi ben, ao final hai... Pero bueno, que a maior parte deles están un porcentaxe óptimo para competir, sabes? Hai máis secos que outros. Ainda que con 1 kilo de máis no fútbol profesional é como levar unha mochila, non? Sí, no Celta por cada kilo eran 1.000 euros de multa. Carallo. Sí. Quen tivo que pagar eso? Que vai, sí, no, tío, algún que tivo que pagar. Logo outro eu facía así tamén un pouco. Pero e logo as multas, que isto é curioso, iban pa cena sí, de equipo final? Iban para repartir entre os traballadores. En plan, en Navidades a final de temporada, pois... Sí, igual a mí me entraban uns cartiños aí. Oh, que maravilla. Entón eu diría que todos están pasados. No, bueno, tampouco. Yago, rasca, tes 3 kilos máis. Teño algunha historia desas de algún xogador de... Tens que estar en 90. Como non estés en 90 tal, hubo un xogador en concreto, que non vou decir o nome, que chegou a un 91, e claro, por eses tal, xa eran eses 1000. E chegou e quitou, se me desnudou na báscula. Pum. Claro. Todo. Calzoncillos polo aire. Por que letra empeza o seu nome, Copa? Non sei. Vale. Pero bueno, que ao final ti estás na mesa e tal, e o tipo ali pesándose, e de repente, pam, en comando ali. Claro. Quen che daba máis Tópate, rapaz. Quen che daba máis respeto, dice, así o mellor, que sei que ou ao final eras colega de todos ao final, no? Colega no, porque ao final tens que ter profesionalidade con eles, e levábame moi ben con todos. Un respeto, o sea, que ao mellor che dese máis, que lle digo que ojo, máis seco. No, sempre me trataron moi ben. De feito, os capitáns Iago, Hugo Mallo e tal, sempre moi ben. De feito, con Hugo, a veces me subo algunha foto e tal, do Alondras ou do Bouzas e tal. Matao. Sí, coméntame ou tal. Mira, pregunta... Eu a él tamén, Iqueriño dos Santos Aveiro, non creo que sexa irmão de Cristiano, mellor experiencia como nutricionista dun primeira división? A mellor... estar aí nos estadios, ir ao Bernabéu, estar... hai campos que son increíbles, o campo da Real Sociedade, o vestuario increíble, o mellor vestuario de primeira. E o Metropolitano? Tamén está chulo, pero... Moi chulo,
Copa moi chulo. Sí, pero non me gustan os indies. Vale. Pero sí, ir aos estadios así de primeira creo que son as experiencias máis... E os hoteles, sobre todo 5 estrellas, tal, buffet... Que ben vivías, Sí, ben, bueno, tamén tiña que traballar moito, que ao final, a nivel mental, estás aí metido, que os decía antes, joder, que o equipo vai mal, tamén te sentes un pouco partícipe, non? O sea, estarei facendo ben o meu traballo, non o estarei facendo, tal. É tensión completa todo o día, sabes? Claro. Entendo que o partido do Barça, o último, tamén tivo que ser especial. Recordo que estaba en tribuna, porque eu non tiña ficha, non podía sentarme no banquillo, e nós, os que non tiñamos ficha, íbamos pa tribuna, pero arriba, na grúa, sabes? Non se ves en Balaídos. Correndo por ali, cando meteu Gabri, na cousa. E logo, cando acabou o partido, tuvemos unha celebración no restaurante de Cervi, que ten un restaurante ali ao lado da miña casa. É moi ben. O sea, unha festa, foi unha festa. Porque ao final... Quen iba máis pasado? Pero, soltar. No, todos. Aí xa acabou. Estábamos todos contentos, ao final. De feito, viñeron amigos meus que me dixo Cervi, que veñan os teus colegas tamén, estuvimos aí e tal. Imagínate, os meus colegas ali flipando, ya guapas. Sí, sacando fotos, tal cual. Nada, ben. Unha experiencia moi boa estar aí no Celta. Pero estás ben. Sí. E despois tamén falábamos antes dos adestramentos, creo que é un tema que hai que tocar, porque decías que o que máis te sorprendeu, bueno, Aspas, non? Pero contate un pouco dos adestramentos, quen te sorprendeu máis, o mellor... A ver, sí que é certo que Aspas ao final é diferente, é o único diferente aí. Xa non é o top do Celta, sino o top da Liga, en plan, está nos 30 mellores xogadores da Liga para min, é unha cousa que... Vacilón, nos adestramentos vacilón. Sí, bueno, algunha ten e tal, ao final, cando faz centro remate ou tiros e todas estas cousas, non falla unha, é diferente. Brais Méndez tamén. Molaba, non? E Gabri tamén. A pesar de que Brais solo comía... Que comía? Non, comía mal, simplemente. Non, mal, non. Comía pouco grupo de alimentos tamén. Poucas verduras. Sí, moi poucas. Igual comía máis pasta, máis polo, máis tal, pero... É dos meus. Eu verdura casi non a toco copa. Non sei se estarei... Eu sí, Pois quédate pouco. Vou morrer máis novo, non? Bueno, dalle importancia iso. O que pasa é que no Celta temos aquí unhas preguntas especiales. Sí. Kevin Vázquez pregunta si melloraches algo no futbolín, quen era a mellor parella no equipo. A ver, sí que é certo que ali na Ciudad Deportiva tiñamos un fútbol, cando acabábamos de comer e tal, botábamos unhas partidas. Ganábarlles. Bueno, tiña días, o mellor era Iago Aspas, Sí. Unha cosa. Joder, Hugo Mayo tamén, sí. Pero de curva de aprendizaje, en plan, de estar todo o día xogando. Porque en Moaña tiñan futbolíns a Cristo. Igual eu estaba xogando con él, tal, e miraba para él, e me decía, copa, e me hacía así, é dicir, como dentro, en plan, como no campo, non? O sea, literal. Kevin tamén moi bo, Iván moi bo tamén. Claro. O peor, sobre todo os rapaces novos, porque como están xa non viviron tanto a época de futbolín, billar e tal, entonces igual Carlos Domínguez era flojín. Gabri Veiga. Gabri, sí que é certo que Gabri a medida que foi pasando o ano foi aprendendo, pero ao principio non tiña forza nas muñecas e tal. Kevin moi bo, Kevin moi bo. De feito, eu xogaba con el. Malísimo. Claro, é que é máis novo eres. Claro, porque ti estás en TikTok. Ti eres malo. Ti eres boísimo. Campeón de Galicia. Eu son de dardos. Dardos sí que me gusta un pouco máis, inda que teño menos puntería que non sei que. Eu me tiño ao futbolín, ao futbolín en bares clásicos, no colexio, de adolescente. No instituto e tal, tiñamos tal, e aí tal. E despois, cando enganchei no Celta, pois xogábamos moito Kevin, Iván e eu. De feito, outro día, o sábado salimos e a Mou metiño un repaso. Eu son de pimpo. Bueno. Outro que tamén... Mira, outra pregunta é de Brais Pereiro. Moitos temas xa os tocamos. Por que és tan introvertido? Que falas pouco no campo? E Brais Pereiro, actual compañeiro, porteirazo de Brais Pereiro. Sí, de feito, o miércoles estuve un pouco así. O sea, foi unha xogada que tal...
non chegou Brais, e saí, dixen 4 gols. Tal! E ya me dixo, paga radio, chaval. Mal rollo. No, moi bo rollo, pero eu xogando sou vinagres. Con el e con calqueira. Que pereza de compañeiro, Copa, Que no, que o fago mellor, faime caso. Pode ser. Temos outra aquí de Alex Sube, non sei como levades xente así a este programa. Solo dixo eso. Eu pregunteille para ver se non decía algo. Vou pensar, pero dille directamente como le va despeña así ao seu programa. Ese que se este calado que me quere moito. Quitaslle barres moito balón aí no medio por él, non? Sí, bueno, ahora está lesionado, le jodeu su outro día contra o Polvorín, pero a verdad que gústame moito xogar con Alex, además de que me levo moi ben con él. Fedor V, chámolle. Unha anécdota da selección. A ver, como vivíamos, como estábamos no hotel e tal, pois gustalle zurrar. Zurrar? Sí, cagar. Empezamos Fedorento, e como estábamos xogando contra outras seleccións así estranxeiras e tal, Fedor. O sea, e ya empezou Fedor Copa, Fedor V, Fedor tal, e empezamos así, ahora cada vez que os miramos, Fedor, que? Alex V, ves aquí ao podcast, jodelo. E non queres decir quen é o futbolista máis pesado do Celta. Porque Alex sube, jódeme, a min tamén. Bueno, eso é verdad. Pero bueno, querémonos moito. Logo temos aquí a xente da audiencia que nos mandou preguntas. Marcos Zidane 21 pregunta: preguntádelle polo Salón Sagrado e polo seu trono. Jiji. Lee todo. Hashtag supersticións. Pon jiji a ver que conta, superstición. A ver, este é un dos meus mellores amigos de toda a vida de Bayona. Zidane, xoga no Choco. Marcos eu creo que Rodríguez, é fan de Figo. Caniche, non sei se sabedes, Caniche, xoga medio centro. Somos moi do Madrid os dous. E sempre miramos pois todos os partidos xuntos. Ten un sofá que eu chamolle o trono, entonces solo me podo sentar eu, se se senta outro o Madrid perde. Entonces, como alguén o toque ou tal, pois xa jodeu. Entonces, pois iso é o tema do trono. Podo decir que eu son parecido. Sí. Non teño o do trono, pero teño outro. Pois hoxe séntate no trono que estades aí. Sí, es que últimamente levo moito tempo sin ir á súa casa, por eso non... Hoxe é día de feito, el onte escribiume, pois agora cando miramos o Madrid e tal. Ti crees que Marcos Zidane vai ver antes a entrevista ou o partido do Madrid? Primeiro mirará o Madrid. No, miro o Madrid, seguro. Cabrón. Miro o Madrid, seguro. Esto vai non estar vendo despois. Vai estar... Pero tamén mira as entrevistas. O mellor de previa, É moi friki. Pois ojalá hoxe empate o Madrid. Empate. Gane. Deixa yo, me envidia todo. Que estén arriba, que así... Así despois deixanse ir en Liga e poder ir a chimpar. Veña, última pregunta. Adrián Rodríguez 96, xogador actual do Celta, creo que compartilles vestuario con él. Sí. Preguntalle polo sirope de Arce. Que tonto es. Bo dianteiro, Adrián Rodríguez. Adri estuvo comigo de nutricionista no Celta. Sí. Cando xogaba comigo no Choco, ele é dietista, meteuse un metiño, en plan, necesitaba unha persoa para o Celta B, como eu estaba solo, pensei en el, estivo comigo traballando tal. O de sirope de Arce, pois non entendo, supoño que será por facer a coña. Sí, o exceso de azúcar, ou exceso de enerxía. Cunde, o sirope de Arce? Bueno, o sirope de Arce, pois pode estar ben... É como un Monster, non? No, prepartido igual, porque ao final é azúcar. Entonces, pois incluso se metes as cantidades exactas, pois pode virte ben porque é enerxía, sabes? Pero non sei por que carallo me pregunta iso. Vale. Outra pregunta, esta é miña. Que tal a creatina, Copa? Está ben ou creatina moi ben, un suplemento que aumenta o rendimento, sí. Perfecto. Pero non podes tomar creatina así porque así, sabes? Sí, hai que ter... Se queres asesoramento, pegas un toque. Pero teño poucos cartos, que ainda non monetizamos. Bueno, creatina vale 30 euros. Eso se pero se queres asesoramento, fago to gratis con respecto a creatina, non te vou a facer menos que tampouco. Vale, falamos despois. Ahora o importante é... As preguntas clásicas. O momento clave de todo o podcast. As preguntas clásicas. Non sei, vesnos, así que non sei se o traes un pouco pensado. Cal é o animal máis forte que lle gañarías unha loita, a vida ou morte, sen ningún tipo de arma nunha habitación pechada, Copa? Eres un nutricionista top. A ver, eu estuve pensando nisto, pero é que xa dixeron o canguro, xa dixeron... Sorpréndenos. O boi, ou non sei que... Sí, pero eu... Peleome no campo, pero logo son... Duro, non me gusta pelear. Pero ti pensa que hai un animal diante... Hai que sobrevivir. E es vida ou morte? A morte é jodida. É que eu creo que un animal así grandote mátame.
Bueno, pois o Ten que ser un pequeno, algún insecto así, se dice un insecto. ou un coello, así que fase así, pa. Pero un coello, tío. Non sei, É que non ten que ser un ninguna pequeno. chance Ten que de- ser un Eu pequeno. creo que algo máis grande. Algo que che poña en certo risco, que che faga unha Eu herida. sei que Iñaki dixo pingüino tamén, pero un pingüino. Eu creo que non podes. sei. Ti podes subir máis. Outro día iba ao hotel e dixo un boi, así Sí, que pero un boi revéntame. home, a ti e a calquera. Sí, un boi revéntame. Un buitre. Sí, Un igual algún ave así. Si, ademais já sabes son Ave que lles bicho. den por polo. Galiña non, porque ao final Águila. a galiña tamén dase unha patada e tal, pero Decía Hugo Matos, 100 galiñas. 100 galiñas te Son reventan, jodidas. joder. Revéntante. Sí, 100%. No, algún ave, sí, un buitre ou algo diso. Butragueño. Un boitre. Literalmente, A un tragueño. Pois veña un boitre. E agora, Equipo polo que non ficharías nin de coña. A ver, esta pregunta Como futbolista. é que eu son moi do Madrid, entonces pois diríate Barça ou Atlético, pero se me ficha, non me va a fichar nunca. Bueno, Nada, imposible. Pensa. A ver, xa teño... xa eres nutricionista de primeira división. Claro, a ver se vou a falar alto e logo pois non me queres de Pois nutricionista. xa como xogador. Como xogador nunca ficharía no Barça nin no Atlético, pero porque non bueno, son moi do Madrid. que dixen, non se pode ser perfecto. Pero bueno. Entón, ata aquí, bueno, Copa, non sei, eu teño curiosidade por, non sei, se tiñas algún regalo ou algo. Sí, teño aquí se unha... Se queres dalo. Opa. Teño aquí unha camisola. Que sabía que te ibas unha camisola. Vamos a ver. Do Alondras. Pode ser. É do Alondras, co 8 de Copa. Pode ser. Sería histórico, Vamos a ver. Esta- De Hummel, é boa marca. Bueno, A min Hummel mola, tío. a min non moito, pero Hummel no Breo cando me sempre paguen pega. molará. Non, é Hummel, creo, É Hummel. A bolsa Facendo Hummel. publicidade de Adidas, Hummel o ¿no? tipo. Ah, pois é Adidas e a bolsa é de Hummel. Pero porque lle Bueno. meteron así el Incangas. Adidas Pero aí tampouco, está. guapísima. Espera, hai cositas, Dios, Hai Copa, que- gracias, tío. Esto Hai cositas. tocha, moi tocha. Sí, señor, que chula, Pois ímola poñer aquí despois, bueno. Pon ti por aí, imos despedir a Copa, Home. Foi unha maravilla, creo que foi a entrevista máis larga. Como te sintes? Bueno, a ver, eu Sí, falo... no, Dari? Eu falo moito, ao final. Máis que Luisito. Pois andaremos aí, supoño. Pero Luisito tuvo algunha tamén, nalgún partido. Tal. Lea Cala a como- boca, veña. Pero bueno, que somos moi parecidos tamén, entonces bueno. Sí, iso é verdade, Bueno. No campo. Pero sí que falo moito e gustame falar e gustame tamén pois ter trato coa xente. Para min foi un auténtico placer escoitarte, verdade? Mil gracias por vir, porque te veches que vir dende Vigo, que non é coña. Hai xente que non ven, Sí, a mí non me gusta como traballo desde a casa e tal, pois Era un día divertido vir aquí. guardei unhas horas, ahora quedei cun amigo e tal. Cojones. Así que nada. Día redondo. Estupendo. Día Pois, perfecto. pois para nós tamén, moitas gracias, Copa. Despedimos a este gran xogador e pasamos ao repaso da xornada. Marchou Copa, nenos. Espero que... A mí caeume moi ben, Antón, Moi bon tío. De feito, non marchou. Está por aí. Feito está aquí. Temos espectador hoxe. Bueno, Dixo que había un cambio climático entre Vigo e Santiago importante. hoxe fai un frío que pela. Sí que Tampouco fai. fai tanto. Bueno. Pela. No. Bueno, que vos parece se pasamos ao repaso da xornada e pasamos á primeira división, onde se disputou a xornada 16 de Liga cun Celta 2, Mallorca 0, goles de Hugo Álvarez e de Iago Aspas, lesión de Fer López, hai que falar deso tamén, pero eu casi que lle falaba de Fer López, Sí. Moi ben o Celta, con Fer López titular. En que quedou o da lesión ao final? Creo que 6 semanas. 6 semanas. É un... creo pintaba- que ao final foi esguince. De? Ligamento. Pero o rodillo De tá- tobillo, de tobillo. Claro. O Foi tema de é que o tipo é escandaloso. Creo que a rodilla protegeu o tobillo e viceversa. O sea, A rodilla nunca protexe, hai que ter cuidado cas rodillas. Sí. Debutaba como titular Fer López e deixou detalles. O tipo Fer López crack estaba absoluto. facendo un partidazo. Sí, detalliños de que non lleves a outro futbolista, tío. A cousa é Fer López foi titular, Iago Aspas suplente e a xente estaba moi feliz porque Fer López fora titular. A min recórdame un pouco a sensación que daba Gabri Veiga no celtismo. Claro. Sí, é como O neno. o número 28, tío. É o... Sí, É que eso, o bueno. do número 28 hai que estudialo, Despois, golazo do Hugo Álvarez,
cerrou o partido Iago Aspas e ben o Celta. Na casa moi ben, na casa moi ben. Dende que non teñen de nutricionista a Copa. É broma. Bueno, pasamos a segunda división. Pasamos. Non sei a clasificación, o Celta vai de 10º. 3 puntos de Europa. Sí, 3 puntos de Europa. Está a 3 puntos de Europa, correcto. E do descenso? A 8. O descenso a min xa me apela. Non escupas para Eu arriba. só miro para arriba. Esa é a actitude. Sí, Vale, señor. vale. Sí. Hai que ser ambicioso. Segunda división. Non sei se son moi ambiciosos por Coruña e por Ferrol, O Deportivo, como lle foi? 1-1. Mario Soriano ca máscara do Joker. E o Racing de Ferrol, 1. Oviedo 5. Preocupante. Puxo aquí mou. Preocupante. Por non poñer outra cousa. Están as cousas fastidiadas por Ferrol. Sí, a verdade é que hai tensión... Bueno, Non mola o ambiente. non é para menos. Mal bebé, o sea, mal bebé non. Malos aficionados que increparon a bebé ao final do A partido. frase de Bebé é histórica. O sea, soltaron... como foi? Si quisiera rascarme los huevos, seguiría en el Rayo, e que o día siguiente che toca o Rayo en Copa. Dixo eso? Sí. Sí, os chavales ali fora. Pero bueno, os chavales para min, lamentable, Non sei como vos, como vedes. Que hora que paro. Tío, velo ben. O futbolista dentro do campo intenta facer o mellor que sabe. Claro, Sale sí. ou non sale. Claro, pero entón non tens que ir a increpar ali con un pero puto si kamikaze. nos poñemos a esas, hai moitas cousas que hai que cambiar. A bebé tiña que pegarlles. Si Bebé che pega, cuidado. Morris. Moi valientes ali. Pero... En Copa marcou e non lle dixeron nada. Nada. E despois o de Mario Soriano quero comentar unha cousa importante, é a súa espinillera, que é un tipo que sinta as cousas. Puxo a máscara do Joker e xa está. Sí. Xa está. Quentouse, non? No, a ver, ao final era unha coña cos colegas. Pero non podes facer, minuto 7 amarilla, estás condicionado. Eso é verdad. Eso hai que ser tonto. Pero o tipo non sabía que lle iban botar amarilla. Pois infórmate. Non? É futbolista, mou. Conta o de Espinillera que queres contar. No, da espinillera é que tiño o escudo do Atlético de Madrid. Que che parece? Como es que... Independientemente das túas cores, que che parece? Estás xogando para un equipo e levas Espinillera co escudo. A ver, ele non pode evitar, é como se... Estou che preguntando que che parece. Ben. Parece che ben? Home, eu se hai un do Madrid no Atlético, pois non, pon, pero... Pero por eso, quita cores, que che parece? Si Morata levara a espinillera co escudo do Real Madrid, Saúl Ñíguez leva tatuado o escudo do Atlético. Pero non pode evitar sentir. É que non o podes entender, Mous. Pois para min é unha multa clara. Pero bueno, queda aí o tema, o Deportivo fora do descenso, 15º, e o Racing de Ferrol no posto número 20. Antepenúltimo. Sí, e agora está pois a canto? A 4 puntos. A 4 puntos. 4 dunha salvación que marca o Eldense. Sensacións malísimas, como decíamos. Pasamos a primeira ref. Quere fai por aí ti, por exemplo, o que queirades. Dalle, veña. Vos Veña, mandades. en Primeira Federación, Zamora 1, Ourense CF 1, con gol de Del Olmo, penalti fallado, empate no último minuto do Zamora, Barça Athletic 2, Celta Fortuna 2, ollo co Celta Fortuna porque xogaron 2008, 2006, Revolución Juvenil no 11, e Iago Barreiros, que se estreou, tamén marcou Miguel Román. Se está o River 2, Arenteiro 1, quinta xornada, sen gañar do Arenteiro, problemas no Espiñedo, e Tarazona 0, Lugo 0, nun partido completamente, vamos, pa botar a sexta. Entre o partido que houve o documental da dúas non había diferencia. Cuidado, é verdad. Bueno, a verdad que non gañou ningún galego, se non me equivoco. Mala xornada, todos fora dos playoffs, en descenso sigue Ourense Clube de Fútbol, pero boas sensacións do Ourense. Puido gañar, tivo un futbolista máis, fallou un penalti. Ourense Clube de Fútbol, cuidado, Eu creo que se vai acabar salvando, O cambio que pegaron pareceme difícil de entender. Bueno, cambios de dinámicas, ven un adestrador novo, sabia nova, eu que sei, tío. Son Non sei, 10 pero... puntos dos últimos 12. Sí. Andan finos. Tamén Gerín, que eu lembro que no momento que dixen que Gerín para min se notara o cambio de segunda ref a primeira ref, dixen eso automáticamente. Bo futbolista, Gerín, sí. Bo futbolista. Entón, a clasificación, Arenteiro fora dos playoffs, o Celta tamén anda por aí, igual co primeiro equipo. Décimo. E a 3 do playoff. O Celta B non ten un partido menos. No. No. E despois temos por aí tamén a, bueno, quen falta? Lugo a 2 puntos, ollo, Lugo a jornada 16, mismos puntos co Depor. Que o ano pasado. Que vai a estender o Lugo? Ah, Váyate, joder.
Di que sí. Eu digo que van a acabar en playoff. Di copa fora de cámaras que non, Non, na vida. Bueno, teñen a Jorge González. Sí, teñen, non? Sí. E a Cobra Mendoza tamén. Vistes o Barcelona contra o Celta? Sí, Iago Barreiros 2008. Monumento de fútbol ofensivo. Sí, sei que foi un bo partido. Foi un partidazo. Entrou aí un chaval zurdo do Barça que, joder, parecía Messi. Sei que levaba nada xogado, entrou, 15 meteu 2 minutos. goles. E a semana que ven debutará co Barça. Pode ser. O próximo Lamine Yamal. O ritmo que levan. Pasamos a segunda ref. Quérelo facer, Mou? Sí, esta é a miña liga. Sí. Coruxo 3, Escobedo 0, Brais Penela que marcou un golazo, Andrew, que sempre marca, tío, Que Andrew. burrada. Non sei como fai. E un colega aquí de Copa, Ale Rey, para cerrar a goleada. Laredo 0, Pontevedra 3, máis líderes. O gol de Dalison de falta é unha barbaridade. Ese tipo. Alex González, que eu creo que tirou 5 ou 6 veces. Charlie, nunha liada criminal do porteiro. Gimnástica Torrelavega 2, Compostela 0, no minuto 30 estaba o partido rematado. Salamanca 3, Fabril 2, doblete de Kevin que non serve para nada, porque no último minuto gañou o partido Salamanca. E Bergantiños 1, Marino del Banco 2, marcou Remeseiro, pero remonta o Marino. E aquí, Que pena, como chave, temos, non sei se queredes comentar algo de algún partido en concreto, pero como chave temos se alguén lle pode tusir o Pontevedra. Eu vou máis alá. Si Dalison marca o gol que bota ao Mallorca, faño unha estatua en Pontevedra. Dalison é un xogador de outra categoría. Non comentamos a Copa do Rei. Perdón que me dé un eructo destes feos. Non o comentamos, non. No, Hai que comentalo no, despois. hai que comentar. Despois falamos. O Pontevedra barreu o Villarreal. Sí. Sí. Yo, Eu xa o Ourense. sabía, xa o dixen O Ourense ao prediccións. Depor. Sí, que dixeches, é verdade. O Ourense o Depor. Pero tamén dixen que pasaba o Depor, que pasaba o Baracaldo. É normal meter a zoca. Cousas que pasan. O Pontevedra. Alguén lle pode tusir o Pontevedra. Eros xa sei que dis que sí. Crees que sí? Eu creo que o Numancia vai tusir o Pontevedra, vai poñer as cousas complicadas. Eu vou dicir radicalmente que non, que vai ascender sobrado o Pontevedra. É o mellor líder dos últimos anos en segunda ref, sempre... ascenden. Eu sigo que a miña, primeiros. Chico, Ademais, fácil. teñen a Dani. mellor xogador da É categoría. un adestrador que te cagas, que Iago Iglesias é un fenómeno. Pero Sí. o Numancia ten moito tamén. Espero, é moi guardiolista. Espero que non acabe tan chalado como Guardiola. Dios, Guardiola perdeu a Que cabeza. Que tes no pescozo? Que teño? De que equipo é esa camiseta? Pero que... De que equipo é esa? Teño unha camiseta retro do Deportivo, Que chaval. turco eres, tío. Turco. Que turco Son eres. o menos turco de aquí, pero molaba má camiseta. Este tipo sí que é moi do dentro. Eu, obviamente... Bueno, caime ben o turco Deportivo. eres, que turco eres. Turco. Bueno, pois deixamos aí a segunda ref, pasamos a unha categoría que nos encanta porque xoga o noso amigo Antón Copa. Terceira ref, xornada 14, onde houve partidos o viernes, o partidazo Arousa 2, Gran Peña 2, con goles de Alex Comparado e Dani Rosas, doblete de ambos, 8 goles cada un. Oye, estes dous chavales novos son moi bons, Dani Rosas está, creo que é unha das revelacións da categoría. E Comparada tamén, pero bueno, canteira celta moi top. Noia 1, Barbadas 1, casi gaño Barbadas, empatou o Noia cun xogador menos en no 95, Racing Vilalbés 1, Viveiro 1, Germán Guiamatei e Cañi, dous goleadores tamén da categoría, creo que Germán o máximo goleador. Sí. 9 goles. Polvorín 0, Sarriana 2, volve a senda da vitoria Sarriana, nun derbi bonito no Anxo Carro, Moi chulo, salí. moi chulo. O Anxo Carro parecía Rivela, éramos máis de Sarria que de Lugo. Home. Que te esperas, o Polvorín? Sí. Pero Refiarme que non é o primeiro equipo. pero unha segunda parte da Sarriana excelsa. Gegunde e Arona Sané. Betanzos 0, Alondras 1, Betanzos colista de Alondras pelexando por playoffs, gol de Manufre, falábamos antes del. Atlético Arteixo 0, Estradense 2, bo triunfo visitante, goles de Fuentes e Elías. Valladares 1, Somozas 2, curiosidade. Penalti dobre a favor do Valladares, meteu na segunda, o primeiro para uno Casillas, remontou o Somozas cun golazo de Juan Cambón e Vilalonga 1, Boiro 0, duelo polo descenso que decanta Raúl Diz. Falamos en chave, os goleadores da categoría, simplemente apetecíame repasar os goleadores que estábamos falando agora. Que vos parece? A tope. Pois o primeiro, como decíamos, Germán Guiamatei, Oye. que leva 9 goles en 12 partidos o tipo. A ver, xa en Sarria demostrara que é un tío con moito gol. O que pasa que non tivo minutos. Moi novo, O sea, non? Era novo. Sí, o sea, era recién chegado, ao final partiu nunha segunda unidade, porque claro... É Yankee, non? Sí, de Miami. Toma. O sea, o tío ao final... Fala español latino, entón. Eu pensei que era Bon argentino. tío.
No. De Sona. primeiras vin o apellido. Porque ademais Sarria é Claro. cuna de... Home, temos moito. Por cierto, Maxi, felicidades. É o cumple de Max. 22 anos. Aí. Que maior. No, non é tan maior, pero bueno. Pero bueno, eso, o sea, 22 diante anos. tiña Boedo, diante tiña Cuadrado, Diego Rey, Arona, Claro. unha dianteira moi difícil de entrar, pero él entraba e marcaba. Sí, Entraba e marcaba. Sí. E este ano, con máis oportunidades, máis minutos, Tamén está vale, goleando. tamén vale. Perfecto. Pois mira, despois temos con 8 goles a Parafita comparada e Dani Rosas, os que falábamos antes, con 7 a Cañi do Vilalbés, despois está Marcos Blanco, que empezou moi ben, con 7 tamén, Víctor Gamarra, Adrián Otero con 7, e con 6, Joao Gabriel Carballo do Barbadás. Non sei, non controlo moito a Joao Gabriel, é bon copa. Es duro. Duro. En que sentido? Pica mucho el espacio, se las queda. Home, para levar 6 goles co Barbadás non está mal. Que che iba a dicir eu? Era o único, Joao Carballo. Era o único con 6 ou cortache 6, non? Cortei. No, Tentar creo máis, que era o sí. único con 6, de Sí? feito. Sí. Despois xa hai caída a 5. Deixamos aí os goleadores da terceira, co de Ourense que sigue líder. Esta semana xoga nun campo moi complicado. Esta semana perderá o líder. No Morraz. Veremos que pasa. Pois aí o deixamos, non? O Vilalonga que parece que quere ir para arriba. Alberto Mariano anda aí Sí, facendo nótase. das súas. Notouse Alberto Sí. Mariano, E Eu- o Valladares para baixo. E o Arteixo sigue aí, Sí. que é o que máis me sorprende. Sí, pero A min o sorprende o Boiro, non sei. Veremos que pasa. Tamén. Deixamos aí a terceira ref, pasamos a preferente, Mou. Pasamos a preferente. Dalle Pois ti veña, a grupo pasamos norte, a que che preferente. gusta moito, norte. Sí, o sur non o controlo tanto. O partidazo, Sigüeiro 4, Negreira 3, un festival de goles na altura, e decide no 91 José Balsa, doblete de Cristian Liñares, que é o único que parece que lle quere seguir o ritmo a Pape. Sí. Pol 0, Lemos 1, golazo, non sei se o vistes. Unha animalada de Golazo, gol. Lemos, 2 vitorias consecutivas. Claro que o vimos. Afástense da zona baixa. Atlético Escairón 0, Santirso 1, Denis para meterse en playoff. Órdenes 1, Cidade de Ribeira 0, Pablo Mourinho para a terceira vitoria consecutiva do Órdenes, Arzúa 3, Oval 3, adiantas o Arzúa 3 veces e aínda así, pois non é quen de sumar os 3 puntos. Partido de colosos. Sí, totalmente. Atlético Coruña Montañeros 3, Miño 1. O Atlético Coruña Montañeros é unha pisonadora. Volveu marcar Pape, 14 goles. Paiosaco 2, Sofán 1. Levaron o derbi os da Porta Santa. Moito mérito pon por aquí Cabo. Dubra 0, Galicia e Mugardos 0. O Dubra en caída libre. E Lalín 1, Ribadeo 1, Alex Meitín e Brais Pedreira. Sí, señor. Pois hai que deso, Santirso entra en playoff, o Atlético Montañero sigue o seu. Sí. E por abaixo, pois, o Ribadeo sale do descenso, entra o Atlético Escairón. Pouco máis, non, rapaces? Por preferente norte. Ando Pouco o Lalín máis. aí petando na porta, Sí, petando Ou na hai porta, pero cambios mira... no descenso aí con ese co Ribadeo empatando, punto duro, e o Escairón que tivo opcións de empatar yo Santirso, pero ao final nada. Hai unha gran caída Penalti fallado Santirso. nos postos de descenso flipados. Hai unha dende o Pol. O sea, penso que o Paio Saco, Sí. joder, son Son 4 puntos aí. 7 puntos. Eu creo que Paio Saco, Lemos van a acabar en terra de ninguén. Pode ser. Por lo menos que non descendan. Pasamos O a... Pol vai ir para baixo, No, o Pol vai para arriba. Bueno, xusto non vale gafar, cumpliu bastante. Van porque gañar. eu destaquei a Josef, rotura de peroné. En serio? Sí. Dende aquí mandamoslle moito ánimo a Josep, Sí. porque, Ten que hostia... ten 3 meses. Vino en... Pa que falas, tío? no Polvorín Pero foi Serrano. xogando ou foi pola calle? Creo que foi entrenando ou xogando, sí. Cago en Dios. Comentoume no Polvorín Serriana. Eso que son estaba 3 sacando meses. muletas. Ou máis. Non sei a duración, pero bueno. Que sexa o menos O menos posible. Pasamos ao preferente Grupo Sur. Falo ti, Eros. Efectivamente, pois o partidazo da xornada foi ese Juvenil Ponteareas 1 Céltica 3 con hat-trick de Adrián Rodríguez e Vicente Snyder que fixo ese gol da honra o Céltica que é máis líder da categoría. Pontevedra B 5 Berín 2 unha segunda parte moi entretida con 6 dos 7 goles. Barco 2 Porto Novo 0 arrinca o Barco. Atlántida de Matamá 2 Cente 2 con empate de Iker Gómez no 92, unha auténtica sorpresa. Atios 0 Beluso 4, ese Beluso que está voando con doblete de Alejandro Jardí. Choco 3 Porriño 1, victoria importante para os de Redondela que respiran un pouquiño. Marcou Joel Rocha co Beluso, por certo. Eu non digo nada. Ollo,
Moaña 3, Cultural de Areas 2, doblete de Víctor Vázquez que non serve para nada. Creo que o árbitro é modelo ou algo así. Eso puxo mo. Sí, É modelo? É modelo, tío. Ti, entre modelos entendedevos, non? Non é por eso, pero... Pero ti és modelo. Creo que é modelo de Máximo Dutti ou algo deso. De pés. Como? Pois aí xa me pillaches, pero Máximo Dutti igual ten calcetis ou algo deso. Non sei. Rápido de Bouzas 0, Atlético Arnoia 4, 4,3 goles por partido encaixa o Rápido. Eso está inventado, No, fixen a división. É verdad. 4,3. Sí, xa sei que é escandaloso, por eso. É unha animalada, Sí, claro que. Cousa do Rápido. Por último, Juventud Temos de Cambados. Xuventud de Cambados 0, Umia 1. Alejandro García definiu un partido quente. Partido quente, o Umia quere salvarse. É que houbo moita amarela por Sí, aí. señor. Pois mirade, o Céltica que con 3 puntos por enriba do Barco e do Beluso vai aí liderando. O Beluso podería empatar que ten un partido menos, Vai pero empatar. pode ser. No. E despois, por abaixo, temos ao Atlántida Matamá Club Rápido de Bouzas, Porto Novo e Verín, que entra en descenso Verín e sae o Umia. Con esa victoria. E así está o tema. E que vos parece se deixamos aquí o repaso da xornada e pasamos ao Furancho Furiño? Pois pasamos. Pasamos ao Furancho Furiño. E comezamos co Furancho Furiño, como todas as semanas por aquí, pues, laretando un pouco do fútbol máis pequeno, O fútbol que máis nos gusta. Efectivamente. E neste caso cunha novedade, non, ao cabo. Traemos anécdotas, chavales, anécdotas dos furiños que nos deixaron en redes sociais e cada semana pois pretendemos traer así algunha anécdota divertida que lles pasase a calquera no campo. Solo puxeches as que quixeches. Home, pois despois falamos. Bueno, vamos falar da primeira, Quedan que nos la deixou Martín López Rois a través de X, de Xe, como se lle? Twitter. E di o seguinte, quedeime encerrado nunha cabina de radio, eu solo nun partido de Ourense. Ademais, deus a mala sorte que os meus amigos cos que vou ver Ourense xogaban na base e ese día estaban noutro punto, non? Da grada. Entón non tiña quen o salvase, o Cristo que montei para salir, inclúe un vídeo no que se ve que está encerrado. Non sei se vos pasou de quedar encerrado así nun ascensor. En un partido. Non, un partido non. No, eu tive sorte sempre que nas cabinas primeiro estiven acompañado, sempre. Se quedas encerrado mellor acompañado. Tanto no Breo como en Rivela. Bueno, así que por quitaste outro chaval pode che quitar o oxígeno. Se quedas con dous. Estás insinuando algo? No, que é mellor quedar solo encerrado, non? Vale. Non sei que... A ver, eu pasaría en Rivela pásalo mal, porque encima entre o frío hai como un... En Rivera pásalo mal en xeral, en plan... No. A ver, non me... Deberían modernizar as cabinas. É que só hai unha. Xa que fixeron o ano pasado. As pirades son un ascenso, non? En segunda ref hai que ter dúas cabinas. Home, o que van remodelar é o campo, directamente. Sí. Claro, Aí, sí. normal. Polo menos cambio de césped a outro artificial. E o speaker? Bueno. O speaker é o mellor de toda a terceira. De toda Galicia. Vale. Pasamos a anécdota que nos conta Ibalotelli dun mítico do fútbol lucense, o gran Baligol asustou a un rival facéndolle o sonido do porco. O defensa pillou medo e gol. Eu teño que decir aquí que o defensa se pillou medo un pouco atrapado. Mira que Baligol fai moi ben o porco. Eu teño que dicir que teño as miñas dúbidas de que isto sexa certo, Eu tamén teño Vindo dúbidas. de Baligol. A ver, no, o tema é un defensa... Como te lo digo? A mí fai un ruido do porco e digo... Como que te asustas? Eso sí que é trash talking, Eso sí. Trastalking puro, Copa está ahora mismo papel igual. Facer o sonido. Por favor. De feito, podías celebrar o próximo gol facendo o sonido do porco mirando unha cámara para nós. De aquí a 4 años ou así, igualmente. Un gol mételo fijo. Podías, pero Sempre meto 2 ou 3 por temporada. Claro. dedícalo, non? Copa o seguinte. En plan, NVF. No, ese no. NVF. Vale, venga. Queda dito, quedou grabado. E última anécdota de Fernando Oito. O meu ocorreu nun Somozas Astorga en segunda B antes do partido. Os xogadores do Astorga trouxeron mantecado. Se non me olvidarei que o número 7 lanzounos para darnos. Pode parecer unha tontería, pero a mí fíxome moita ilusión. Pero lanzounos para darnos, en plan, para darnos á cabeza No, para comer, non sei se mal pensado. Para convidar, non sabes? pero E comeu un mantecado da encima, Astorga. tiraron mantecado, ¿no? A ti, a vos pasou vos algunha vez que vos lanzaran comida en plan monkey? Non. No. A ti? Tampouco. A ver, algún plátano así... A ti tiraronche un plátano? Mítico que lle digo, mamá, tira un plátano. E
E collo plátano e como. Nunca vos pasou? Nunca lle pediste fruta a vosa nai? Sí, pero non era ese o xeito que tiña de Como unha preparar. pera, en plan... No, normalmente nun plato sempre. Todo teu, Bueno, Francho. pois antes de pasar ao que teño preparado hoxe, hai que felicitar a un equipo que cumple 75 anos Que e maior. que ten unha semana preparada de actos que é o Vista Alegre, moitos actos esta semana por Santiago. Temos un ex do estudiantil Vista Alegre. Bueno, Pero era de antes. claro, era estudiantil. Claro. Que Sí, ten sí. máis anos, o clube ou o adestrador? Hostia, Andan aí, ambas. Sí, como? Podes... Teño os mismos, non? 75? Ten 75 anos, vale? 70. Vale, ata ten 70. Ollo, Bueno. Oye, Bueno, hoxe Eros está moi felicitador, Sí, hoxe sí, porque veño con alegría e tamén vou felicitar a denigrancia. Venga. A denigrancia, porque hoxe, en vez do repaso da xornada, Denigrancia. traigo vos os peores equipos da terceira focal. Va, cunde. A tope con pensei eso. que, bueno, entendín mal. Pensei que denigrancia era un nome dunha persona e dixen, quen é? Nada, olvida. Dai, Denigrancia Fernández. esa. A ver, Pois hoxe imos na busca do equipo máis denigrante da terceira galega. son moitos. Cuidado, hai moitos. A ver, en vez de Comezamos. denigrante, como lle podemos chamar? Non, Con peores Que está resultados. tendo pouca sorte. Claro. Pouco Perfecto. afortunado. Os equipos menos afortunados de Desgraciados. Galicia. desgraciados, gústame. Sí. Os equipos máis desgraciados. Vale. Vale. Empezamos con Unión Esportiva do Grupo 1 da Coruña, que é colista con 3 puntos en 12 jornadas. Primeira vitória esta semana ante o Deportivo Cristal. Mira ti. Xa veredes que É que o é o Deportivo seguinte Cristal- nominado. 5 goles a favor únicamente e 0-6 a súa maior malleira. Estamos falando de todo terceira, verdad? Sí, sí, sí. Todo terceira Futgal. Vale. Deportivo Cristal, Grupo 1 da Coruña. Cuidado que este para min é dos favoritos. Tremendo Cristal, 6 puntos en 11 jornadas. 15 goles a favor. 70 goles en contra. 70. Perderon contra o colista. Maior malleira. Un 18 Bueno. na primeira xornada contra a Ciudad Jardín. A quen non lle cascou? A quen non lle cascaron unha vez un 18? Vaite para casa, Por favor. Venga. Seguimos. 11 Caballeros B do Grupo 2 da Coruña, colista con 4 puntos en 13 jornadas. Perderon esta semana 4-1 contra o penúltimo, que levaba só 2 puntos. O sea, recibiron encima colistas. 20 a favor, 48 en contra e a maior malleira foi un 7-1 contra o Santa Cruz. Pois Ajá. digo unha cousa, 20-48 tampouco me parece tanta Sí, locura. hai moitos que tampouco teñen, o Tan sea, que malos os non. pillei máis por puntos que por goles. Que non sorriu a sorte. Efectivamente. Claro. E hai varios exemplos. Por exemplo, Vila Santar do Grupo 3 da Coruña, 3 puntos en 9 partidos, gañaron por primeira vez na última xornada 3-1 ao Visantoña, 11 goles a favor e 25 en contra. Eso sí, cascaronlles un 5-1 os do Carral B. Non é para tanto. Unha manita, tampouco. clásica manita. Laxe da Liga da Costa, só 2 puntos en 11 xornadas, 0 victorias, 5 goles a favor, 42 en contra. Faltalles un pouco de gol. Un pouco bastante. E a maior malleira foi un 0-7 contra o Sofán. Claro, normal. O Sofán Equipo da equipazo. preferente. Efectivamente. Galicia... Claro, Sofán B. Que se me olvidou Había que primeira vez, puntualizarlo, pero bueno. Moi importante. Galicia Bealo, Grupo 1 de Santiago, 3 puntos en 12 partidos. Primeira victoria e primeiros puntos na última xornada contra o Puebla B, 2-1, que creo que é o penúltimo. 10 goles a favor e 45 en contra, e a maior malleira foi 7-0 contra o Artes e Xuño. Pasable. Contra o Artes e contra o Xuño. Ves, aquí xa Doble empezamos, 7-0. aquí xa empezamos a falar de algunha... Non? Aquí empezamos a falar de cousas. Pero pa cousas, a Golada B, Grupo 4 de Santiago, 0 puntos en 9 partidos, 4 goles a favor, 54 en contra, e cunha malleira incluída 14-1 contra o Lalín B, que xa se comentou neste programa. Penso que non fai falta nin comentar estes datos. Facer unha golada B xa debería estar penado, non? Ti que xogaches na golada, Mou? Sí, pero estaba ben o golada, Sí? Sí. É unha golada B? Eu xoguei nunha liga guapa, tío. Co golada B? No, coa. Ah, Coa. había golada B daquelas? Non había golada. Bueno, logo temos o Friol B, do Grupo 1 de Lugo, que é colista, empatado co Comercial, ao que lle gañaron 3-2.
3 puntos en 10 partidos, 7 goles a favor, 39 en contra. A peor derrota foi 8-1 contra o Matela. Cuidado con este. Relámpago Taboada. Lugo grupo 2. 0 puntos en 10 partidos. 10 goles a favor, 47 en contra. Pero isto pasa por deixar a Valegol no banquillo. Só 2 titularidades. Vergonzoso. Para min, creo que se explica o dato solo. Sí, efectivamente. A maior malleira foi 7-0 contra a Sarriana B. Somos moi buenos. Pero bueno. Xo, non se arrena ben? No, ojalá. Pero no. Deixa aos chavales que teñen algo de proyección. Sí. Seguimos co Irixó. Proyección. O Irixó. Deixes. Grupo 1 Ourensán, 0 puntos en 9 partidos, 50 goles en contra e 1 gol a favor. O heroe foi Kevin Guntín. Buscaches que... Sí. Kevin Guntín é un fenómeno. Evidentemente busquei quen marcou o único gol. Vale. A maior malleira foi un 9-0 contra o Pabellón Ourense. Joder, que A verdade que un gol a favor é heavy en terceira autonómica. O Pabellón Ourense, que as defensas brillan pola súa ausencia. Mira que ten canteira e están en terceira autonómica. Porque os canteiráns piran por aí. É como o Valmiñor, por aí. Non está en Desarrollo. segunda autonómica o Valmiñor. Primeira. Desarrollo. Va, que vamos... Sí. Padrenda do grupo 2 Ourensán, colista con 2 puntos, empatado co Pontedeva, 8 goles a favor e 41 en contra, e unha malleira de 11-0 contra o Rante San Cibrao. En Pontevedra grupo 1 temos o Apoio, que é colista con 0 puntos en 11 partidos, 10 a favor e 39 en contra, e cascoulle un 9-2 o Atlético con Barro. Mola o Pollo, Derbi con Barro Pollo. Temos ao Goiambe no grupo 2 Vigués, que tamén 0 puntos en 11 partidos, 12 goles a favor e 50 en contra, e un 0-7 contra o Riva de Louro, pero saltaste tú, salteime un dos grandes. Que vai deixar para o final porque claro. O Su FC, Pontevedra grupo 2, 0 puntos en 11 partidos, 6 goles a favor, 76 en contra. Teñen pegada, pero falta lles defensa. No, pegada ninguna. Maior malleira 0-13 contra o Xuventude Sisán. Aquí vos deixo a pregunta: quen pa vos é o peor? O peor? A Golada B ou... Incluso podíamos meter o Deportivo Cristal, que leva 70 goles en contra, non? Debe ser o equipo máis goleado de Galicia. No, é o Su. O Su con 76. O Su tamén andei. O do 18-1 quen foi? O Deportivo Cristal, non? Foi o Deportivo. É o Cristal ou Su? É o eses. Incluso o Relámpago de Taboada, pero bueno, se cando Valiño pille un pouco de... No, deberían... Cando pille titularidades. Sí. Non podes estar federado. Meter un 18 goles. Pois grande repaso, Eros. Sí. Gustoume moito. Sí. Ata aquí, non? Ata aquí que xa Sí. Hai que despedir o vídeo hoxe que hai prisa. Hai que liscar el tren. Non hai tren, de feito. Non sei se sabedes que está en autobús. Está en obras a estación de Coruña, teño que ir para Coruña e lío gordo, amigos. Moitas gracias. Vas porque queres. Moitas gracias por vir hoxe. Non nada. A ti tamén, Copo. Non sei. E a Dari. Bueno, a Dari, obviamente. Sen Dari isto non se falla. Obviamente. Nada. Moitas grazas, furiños. Como sempre, deixade un vosso like se vos gustou. Gracias por velo ata o final. Que máis, E nada, que seguídenos, suscribídevos, non nos sigades pola calle. Felices festas, que veñan Felices festas, sí. Ven a Navidade aí, que estén moi atentos. Sí, que temos